de condena polos atentados terroristas de Sri Lanka, que paso a ler textualmente. Declaración institucional do Concello de Pontecesures. A violencia cega e injustificable ten sacudido o pobo de Pontecesures e segado a vida de dous mozos da nosa vila, rompendo o máis importante e inquebrantable pilar da democracia, o dereito á vida. Ante este terrorismo injustificado, a Corporación Municipal, en representación do pobo de Pontecesures, manifesta a súa enérxica repulsa. A unidade que estamos expresando hoxe en este acto, todos os concelleiros do Concello de Pontecesures, representa a todos os tesureños, galegos e españois comprometidos cos valores democráticos e coas liberdades individuais. Por todo exposto, esta Corporación Municipal do Concello de Pontecesures aproba e propón e aproba a seguinte declaración. Terceiro e de último punto, o Concello de Pontecesures comprométese a adicar toda a axuda incondicional e ilimitada para o que todas estas familias precisen. Asinado a Corporación Municipal en todos os seus concelleiros. Sin máis asuntos que tratar e previo a levantar a sesión, pido a esta corporación e os asistentes que nos poñamos de pé e fagamos un minuto de silencio.